Os veciños da rúa Río Azor verán notablemente mellorado o suministro de auga unha vez finalicen as obras de sustitución da rede de abastecemento que ven de licitar o Concello. Investiránse máis de 100.000 euros en renovar a tubaxe, duplicando o seu tamaño para acabar cos problemas de caída de presión que viñan rexistrando, especialmente en épocas de maior demanda. Acabamos de adxudicar unha actuación para renovar o servizo de auga potable en toda a rúa Riazor, en Palmeira. É unha actuación superior aos 115.000 euros que permitirá que os veciños e veciñas desa zona de Palmeira desfruten dunha boa liña de auga potable e evitará, por unha banda, as roturas que poida ocasionar por ter unha liña vella e, ademais, as baixadas de presión que eran constantes no verán, incluso cortes puntuais de auga, porque a liña que dota de auga potable a esa poboación pois non é suficiente. Por tanto, é unha actuación importante, superior a eses 115.000 euros, cos que seguimos mantendo ese compromiso e cumprindo coa palabra que lle demos á poboación, que é renovar eses servizos esenciais que a día de hoxe pois ou non existen ou presentan unhas carencias á hora do seu funcionamento habitual. As obras acometeránse con cargos fondos provinciais do POS. O prazo para a presentación de ofertas remata o 26 de febreiro.